Como cada verán dende hai xa 13 anos, a artesanía e o deseño volven a brillar en Pontevedra coa Feira Chalana, un clásico xa nesta cidade e que permanece a pesar da crise sanitaria. Nos parecía importante manter esta festa, a Feira de Artesanía e Deseño, porque o que nos demostrou tamén toda a crise da Covid e o que nos sigue demostrando é que hai que apostar polo propio, polo local, polo próximo. Este ano a feira está composta por 12 casetas. A meirande parte dos artesáns son galegos, aínda que tamén hai outros participantes que veñen de outros puntos do territorio nacional. Os artigos son variados, dende sollería e instrumentos tradicionais ata produtos de cosmética. Nós traballamos coa marquetería, coa madeira, facemos decoración infantil, como podedes ver, e con sellos para marcar libros e cuadernos cos seus nomes. Cosmética natural, hecha a base de plantas, sobre todo aloe. Hay cosas para cuidar la piel, para mantenerse guapo, guapa, por supuesto, y también para salud. E como non, nesta edición da feira tampouco podían faltar as máscaras. Este ano, hai aquí tamén por aquí unhas máscaras que temos o uso obligatorio, e así para que tamén vayan a juego cos traxes e así, tamén temos algunha cousa para levar. Tras a crise do coronavirus, os artesáns están a vivir unha situación crítica. Moitos concellos decidiron cancelar as feiras programadas para este verán, un feito que causa grandes perdas económicas para o sector. Aquí este concello fixo a feira, sin máis, e mantivo as festas, sin máis. Outros colleron e cancelaron, sin máis, sin esperar nada máis. Digamos que o Estado dice unha cousa, que máis ou menos hai que respetala, pero tampouco hai que irse por diante do Estado, nin da Xunta, nin de... cada un vai por o seu lado. Digamos que penso en concellos como de Viveiro, cancelou as festas, sin ningún sentido. Antes do brote que hubo en Burela, xa se había cancelado, xa fai mes e pico cancelou todo, ou 2 meses. Estáse suspendendo todo e para o noso colectivo moi importante, dependemos mayoritariamente da venta directa ao público, polo tanto, eventos deste tipo son moi de agradecer nesta situación. Despois de que casi se suspenderan todas as feiras de artesanía, os concertos e ao final as festas e todo, que tamén vai un poquinho baixo ao que nos facemos, foi un baixo moi grande, pero este ano é así e hai que a ver que mellore, polo menos. No Concello de Pontevedra non só se mantén a feira, senón que, ademais, amplíanse as datas de apertura. Estas casetas estarán abertas ata o 16 de agosto, en horario de 11 a 2:30 e de 7 a 10:30.